Ademais, cada eu temos unha historia bonita de que nos mexamos da risa xuntas en par bonitos. Entonces, eso é une. Hai cosas contas que non podes competir. Claro, que nunca foste tampouco a un furancho. Non? Facer unha ruta polo país. Claro, pero os furanchos é como a evolución. Sí, era o que eu estaba pensando. Sí. Sí, tía, os furanchos chegas e piden de comer, Sí, tamén. aquí non. E hai algún que está xa evolucionado máis que en plan, estás indo de restaurante, taberna. Sí. A ver. Sí. Sí, sí. Isto é o galpón onde tiñan o coche que o pecharon. Sí. Punto. De a maiores tamén hai como que ten que ser comida seca, que é o que nos decía Carmiña. Rollo... E non podes levar nada que necesites cuchillo ou tenedor. Todo o que leves tens que poder comer o que es más. Betanzos historia ten de tempos atrás, cando non había ninguén na máis que Larchans. As calles mal empedradas, os porcos nas alamedas, os alguaciles de farra e os serenos nas tabernas, pobres betanceiros que vai ser de nós, sempre traballando pra manter lambos. Betanzos solo ten vos, caneiros e o cantón. No palacio consistorial non hai ningún cristal. Xa viñeron as leiteiras a vender o leite caro e as mulleres de Betanzos tiraronlles co cacharro, pobres betanceiros que vai ser de nós, sempre traballando pra manter lambos. Hai que pegarlles no cu, nos pés e nas mans, a ver se botamos de aquí a tanto Larchán. Pobres betanceiros que vai ser de nós, sempre traballando pra manter lambos. Pobres betanceiros que vai ser de nós, hai que repoñerse contra esos lambos.